hoxe aquí estamos falando, non tivemos, digamos, certas dosis de obediencia, ou polo menos respecto á institución, procedendo a un debate que xa realizamos previamente en comisión, defendendo unhas emendas que xa defendimos previamente en comisión e sometendo a votación novamente a unhas emendas cando o Grupo do Partido Popular vaya novamente a votar en contra, non? E esa é a realidade. Eu creo que os cidadáns e a cidadanía agradecerían que fixéramos, en lugar deste exercicio de pérdida de tempo realmente, un pleno monográfico sobre pobreza, un pleno monográfico sobre o paro. Eses son problemas reais e creo que sería moito mellor invertido o tempo de todos e desde logo dignificaría moito máis esta Cámara. Pero ben, eu me vou a someter a este experimento tamén docilmente e vou a falar, sin que sirva de precedente ademais das emendas sobre os orzamentos. Uns orzamentos en materia de educación que ademais responden a unha simple obriga, a unha simple necesidade do goberno galego, que é pintar o cadro da recuperación como estrategia meramente electoral. Un cadro que se divide en dúas partes. Unha primeira entrega que consiste en debuxar o inicio da recuperación para 2015 e para o 2016 seguro consistirá en dibuxar, en pintar a consolidación da recuperación. E nesas estamos, este é o plan e a elo se vai a someter a cidadanía. E o noso plan e este cadro se basa nun burdo asento contable. En primeiro lugar, no caso da sección 9, retirar de 3 millóns de euros a sección de Cultura, ao Departamento de Cultura, e engadirlos a de Educación. Quitamos dun lado, quitamos un sitio para poñerlo no outro. E en segundo lugar, escenificar esa ansiada recuperación económica cunha subida do orzamento de Cultura e Educación de 593.000 euros, un 0,02%, así como se representa esta recuperación. Pero además este pretendido cadro bucólico agocha un evidente trampantoxo, non? E é que dende que o Partido Popular goberna, leva reducido os orzamentos en educación e en cultura un 15%, nada máis e nada menos en 6 anos. Son 379 millóns de euros menos, e ese é o balance deste sexenio, non? Se repartimos, un simple exemplo, non? Se repartimos a disminución orzamentaria deste goberno entre o número de alumnos escolarizados en ensino non obrigatorio, cada alumno disporía de 1.335 euros menos que no ano 2009. Pola contra, se repartimos esta gran subida orzamentaria, 593.000 euros, entre o número de alumnos escolarizados en ensino non universitario, chegan a 2 euros por alumno. Así é como van a sentir a recuperación económica os alumnos e as alumnas do noso país. Pois ben, este traxe orzamentario que deseñou o Partido Popular, ademais de ser estreito, está mal tecido e ademais nos obriga aos grupos da oposición a entrar en él e ademais a someternos a un férreo corsé orzamentario, porque a verdade é que estes orzamentos non son froito únicamente dunha política de recorte educativo, son ademais froito dunha errática planificación orzamentaria. Se podría facer moito mellor incluso cos mesmos recursos, cos escasos recursos destinados. Un exemplo moi claro, a sección que sufre un maior recorte, a etapa educativa que sufre un maior recorte é educación infantil e primaria. 9.300.000 euros menos. Cando calquer experto en pedagogía e en psicología sabe que as primeiras idades son precisamente as máis importantes para o desenvolvemento dos nenos e das nenas. De facer recortes, fagámonos en etapas superiores, nunca nas etapas inferiores. E o goberno galego fai exactamente ao revés. Onde máis castiga é nas primeiras idades, o cual, desde o noso punto de vista, pon moi de manifesto a incompetencia do goberno de Galicia. Por iso, Agre, dentro deste estreito corsé orzamentario, presentou 10 enmendas que nos permiten redistribuir 100 millóns de euros en base a unhas prioridades absolutamente diferentes ao do goberno galego. E obtemos esos recursos, esos 100 millóns de euros, de 3 partidas fundamentais. A primeira dela, conseguimos 64 millóns de euros, diminuindo un 27% o diñeiro reservado ao ensino privado. Un ensino privado ao que se adica unha partida de 237 millóns de euros, ano tras ano. Ese sí é un orzamento blindado. E se adica esa partida fixa, a pesar de que nos últimos 10 anos se ten incrementado o número de unidades concertadas nun número de 333 unidades, a pesar de que o alumnado se mantén exactamente uniforme.
Pola contra, como dixen antes, a educación pública, mentre se brindan os orzamentos para a educación privada, sufriu unha diminución do 15%. Polo tanto, mentres nos abogamos por potenciar o ensino público, o goberno galego aboga claramente por blindar os orzamentos do ensino privado. Por outro lado, conseguimos 28 millóns de euros a partir de suprimir o ensino da religión, algo que, ademais, se entende claramente se facemos unha análise da evolución da matrícula desta materia. Nos últimos 10 anos, o ensino da religión perdeu en Galicia 50.000 alumnos e alumnas. 50.000 alumnos e alumnas, prácticamente un 40% da matrícula. Mais, os orzamentos desta materia se manteñen absolutamente estables, 28 millóns de euros. A mí me gustaría que o goberno galego explicara por que se mantén a mesma partida cun descenso da matrícula de casi o 50%. Como é iso posible e que clase de optimización de recursos é esta? E en terceiro lugar, obtemos fondos a través da resolución da Fundación da Cidade da Cultura coa idea de rachar con ese modelo centralizado e faraónica da cultura do escaparate na que se ten instalado o goberno galego, chegando incluso ao extremo de que solamente a Fundación Cidade da Cultura e o Consorcio da Cidade de Compostela levan o 20% de todos os orzamentos de cultura. Ese é o modelo de cultura do Partido Popular, a cultura do mausoleo e da centralidade cultural que deixa a cultura real dos povos e das vilas de Galicia totalmente arrasada. E recortando nestes tres elementos, que son os elementos esenciais da política educativa do Partido Popular, concertos, religión e cultura do mausoleo, potenciamos aqueles elementos que, dentro do punto de vista da alternativa galega, deben caracterizar un ensino público de calidade. Potenciamos a construción de novos centros, a elo dedicamos 25 millóns de euros, porque nos defendemos un incremento progresivo dos centros e aulas públicas a costa de unha disminución progresiva dos concertos educativos. Adicamos 7 millóns de euros á reparación, ampliación e melloras de centros. Vimos denunciando reiteradamente que o estado de abandono dos centros educativos da rede de centros públicos de Galicia é cada día máis avanzado e suporá unha heranza absolutamente envenenada para calquer goberno que o suceda. Gastos de funcionamento dos centros, 7 millóns de euros. Temos o caso estes días grave dos centros educativos de Lugo, que por falla de recursos para pagar a calefacción teñen que utilizar artefactos eléctricos, calefacción eléctrica, que enchufan a rede, e as instalacións eléctricas non soportan a carga eléctrica e a factura eléctrica, co cual encima saltan, digamos, os limitadores e quedan sen clase. Esa é a realidade dunhos centros que están mal aillados e que non teñen recursos para calefacción. E por cima se carga aos concellos para que sumen a factura eléctrica. E despois, encima, os nosos responsables do Partido Popular acusan aos concellos de non ter os centros ben dotados e ben mantidos. Esa é a realidade. En cuarto lugar, adicamos 7,5 millóns de euros para a recuperación de plantillas e sustitución de profesorado. A plantilla de docentes tense visto disminuída en 2.000 efectivos e as sustitucións do profesorado de baixa nunca se producen antes dos 15 días de baixa e en moitos casos despois dun mes de que falta un profesorado continúa sin ser cuberto e iso afecta claramente a calidade do ensino. Apostamos por potenciar os comedores escolares como servicio público esencial, un servicio que nos entendemos debe ser gratuito e universal, pero tamén apoiamos e apostamos novos programas complementarios para os comedores, como o programa de apertura dos comedores en período vacacional e o plan de detección de carencias nutricionais na poboación escolar. Establecemos novos programas educativos para fomentar a calidade do ensino, un programa para a prevención do abandono escolar. Incrementamos a partida para a formación de profesorado, se quere mellorar o ensino sin contar con mellorar a formación do profesorado. Apostamos por programas de atención á diversidade e novos programas de innovación educativa. Reservamos 2 millóns de euros para reforzar o transporte escolar, esencial nun país como Galicia, unha poboación tan dispersa. E por outro lado, consideramos imprescindible dotar de 4 millóns de euros o presuposto, o orzamento para libros de texto, co fin de voltar ao sistema de préstamo que é máis eficaz, chega a toda a cidadanía, ten valores educativos e garante o acceso ao material pedagóxico. No eido universitario abogamos por un cambio no sistema de financiamento, potenciando o financiamento estructural da universidade e non aquel condicionado aos resultados. Por eso, para ello dedicamos 12 millóns de euros
a financiación estructural do sistema universitario e 3 millóns para bolsas universitarias nun contexto de crise en que cada vez máis familias teñen dificultades para poder pagar os estudos universitarios dos seus fillos e das súas fillas. E reservamos para rematar dous apartados fundamentais para a Alternativa Galega de Esquerda, como son a lingua e a cultura galega. Se tuviéramos que resumir os orzamentos do Partido Popular nun só programa, este sería o programa de exterminio da lingua e da cultura galega. Que ten que pasar para que o goberno galego, que ten que pasar para que o señor conselleiro se decate de que ten que mudar as súas políticas lingüísticas e culturais. Somente nos últimos 6 anos a cultura galega conta con 80 millóns de euros menos. 3 millóns de euros son neste exercicio. Por eso, desde o punto de vista da Alternativa Galega de Esquerda, é fundamental revertir estas políticas e apostar por unha inversión maior en normalización lingüística. Nos contemplamos 1 millón de euros, pero ten que ser maior o esforzo. Partidas para a edición do libro en galego e bibliotecas escolares e 2 millóns de euros para o establecemento de circuitos culturais. Exemplos de programas específicos novos creados por a Alternativa Galega de Esquerda son o Plan Bono Cultural que copiou e malversou o goberno galego e un programa específico para a recuperación do cine. Abogamos, en definitiva, por unha cultura real, unha cultura para o país, para un país ainda vivo, pero un país que, sendo vivo e dinámico, vostedes pretenden aniquilar coa súa política estamentaria. Mais nada.